Vive en Présaras, eso é Concello de Vilasantá. do Concello de Veres. Para usted, eso, vivir ali, que significa vivir nunha aldea como Présaras? Pois, mire, para min, eu non sei, será que a aldea me gusta, pero eu disfruto moito. Vexo todo, a ver, eu na ciudad parece que vai, xa ten que ir ao ritmo dos demais, que non me sinto a gusto. Mire, teño as fillas, viven os fillos todos na zona da Coruña. E vou á Coruña pola mañá cando teño que ir ao médico ou se teño que ir a algo. Pero a noite quero vir para a casa. Eu quero vir para a presa. Cando pensa así en cando era pequena, que é o primeiro que lle acorda de cando este era pequena? Eu que xogaba por cerca da miña casa, ao redor da miña casa, había nenas tamén, daquela había moitos nenos, pasábamolo de maravilla, de maravilla. A que xogaban? Pois xogábamos con cousas que facíamos. As muñecas facíamolas de trapos, que non había muñecas. Entón facíamos as muñecas, facíamos a roupa, e, mentras tanto, xa todo era xogar, porque xogábamos para facelas e para facerte a roupa. Xogábamos incluso con ervas do campo, facíamos cestos, sempre tiñamos con que xogar. Con pedras, xogábamos ás 5 chinas, á corda, bueno, a vida dos nenos na aldea era moito fora. Botábamos o día fora da casa. E como foi eso de empezar usted a traballar no negocio familiar? Eu empecé, non, a fábrica non era nosa, a fábrica era unha fábrica moi importante, unha fábrica onde había 313 empleados, imagínense, unha fábrica de lienzo naqueles tempos, porque daquela non había fibras nin nada deso. Que a fábrica foi ben hasta que empezaron as fibras. Cando empezaron as fibras, o lienzo caeu en decadencia. Estamos falando, cando me fala do lienzo, fálame do liño. Non, do lenzo feito de algodón. De algodón, vale. Eso, viña o algodón de Barcelona para a fábrica, e ali facíase todo o proceso de fialo, tejelo, todo. E despois salía o lienzo para vender nos comercios. E de que anos empezou a traballar ali? Eu, con 14. Con 14? Con 14 anos. Eu empecé a traballar ali porque se jubilaba a miña nai. E o jefe, o dueño da fábrica, conocíanos porque ele veraneaba ali ao lado da nosa casa todos os anos. E ele quería que quedara eu no sitio de miña nai, que quedei. Eu entrei porque miña nai iba a se jubilar para aprender o que facía ela e quedar no sitio dela. E cantos anos traballou ali? 12 anos, hasta que ardeu. Hasta que ardeu, non. É que un grupo delas botaron-nos da fábrica antes. E esa fábrica era duns señores, pero outros que tiñan a primeira coruñesa na Coruña querían quitala a competencia daqui, porque era cando antiguamente vendían o lienzo todas as fábricas que había dele. Había unha en Jubia, cerca de Ferrol, había outra na Coruña, había outra en Padrón, había de Présaras, había moitas, e daban vendido. Pero cando empezaron as fibras, eso empezou a decaer. Entón se ve que ele pensou quitar a competencia de diante, parar esta, e seguiría vendendo el. Pero propúxonos ás mulleres deixar todo o traballo e que nos poñían máquinas para coser e que nos proporcionaban costura, pero nadie quixo, porque dicías, levaste todo este tempo traballando e tiras todo... Non. Entonces, un bon día, a fábrica de casualidade ardeu. De casualidade? De casualidade. Unha casualidade moi difícil, porque, mire, eu traballaba na sección do blanqueo. No blanqueo, blanqueábase o fío que se quería que o lienzo salira blanco, porque outro lienzo salía dun color casi beige, crudo, chamaban. E
ese había que blanquealo, e para blanquealo había que cocelo, lavalo, pasalo nuns procesos. E había un secadero moi grande para secalo, porque ainda que había máquinas para escurrir de agua, despois quedaba húmedo, e iso había que secalo antes de ir ao telar. Nese local, era un local enorme, pero non había máis que unha bombilla. E a bombilla estaba instalada na pared por donde andábamos nosotros, porque o resto estaba cheo de fío. E casualidade, prendeu nesa bombilla. Carai. E despois entonces de que abre a fábrica, usted que fixo? Eu despois comprei unha máquina de calcetar, nas horas que tiña libre, se calcetaba a man para fora, comprei unha máquina de calcetar e dediquei-me a iso. E tiña unha irmá que tiña unha peluquería, e eu axudaba a minha irmá na peluquería. Daba unha suerte que minha irmá con 17 anos morreu. E despois xa fixen-me cargo da peluquería. O sea que pasou de tecelada a peluqueira. E cantos anos estou despois da peluquería? 21. Que lle enseña de boa xente vivir no rural? Que cousas aprenden de vivir nunha aldea, de vivir no rural, que usted cree que non se aprenden nunha ciudad? Pois, por de pronto, apréndese a vivir con unha libertad impresionante. É respirar un aire que non se respira en ningún sitio. Para min, de vivir no rural, é unha das mellores cousas que vexo. E se ten así que mirar para atrás e pensar en unha muller que decir, mira, canto valía esta muller, canto me enseñou unha muller que para usted fora importante, que lle dixera? Para mí, miña nai. Miña nai era unha muller moi adelantada aos tempos. Sí, miña nai foi unha muller moi adelantada aos tempos. Ela decidía, ela solucionaba todo, ela era, sí, foi unha muller moi adelantada aos tempos. Si saleu usted tamén, non? Que xa... Bueno, eu obligou-me a necesidade a romper a cabeza, porque é verdade, eu casei-me, tuve 7 fillos, e había que tirar pola vida adiante. E sempre me gustou ser eu a que ganaba algo e ser dona do meu. Que na maior parte dos sitios, a maior parte, moitas mulleres non eran donas do que elas ganaban. Porque eu escoitáballes ás compañeiras da fábrica dicirme que chegaban o sábado a casa, tiñan que lle entregar os cartos ao marido e ele era o que administraba. Usted non, usted decía, os ganei no eu, este é meu. Exactamente. E cando me casei, o que ganamos é dos dous. Eu pensei no toda a vida así. Despois, por desgracia, volvín a quedar sola, morreu o meu marido, e, bueno, xa tuven que solucionar como puiden. Xa. Entonces, mirando así para atrás e pensando nas súas fillas ou nas mulleres cas que ve agora que viven aquí en Vilasantar, en Sobrado, cas que se xuntan á asociación, a vida ás mulleres cambioulle moito, non? Moitísimo, moitísimo. Oxe, a muller do rural é como nada menos que calquer muller da ciudad. Que va? A muller do rural vive de outra maneira. Vívese moi distinto. Xa os traballos non son iguales e a vida tamén se leva de outra maneira. Non lle falta nada hoxe na aldea? Ou que lle falta? Bueno, faltar sempre falta algo. Pero bueno, vívese mellor. Vívese mellor. Exacto. E participa na Asociación de Mulleres daqui de Sobrado, pero contáronme que xa antes xa anduvo metida en outras asociacións. Conteme como foi eso. Eu estuve 25 anos de presidenta da Asociación de Amas de Casa, Consumidores e Usuarios de Vilasantar. Pero conteme como foi eso de decir, vale,
voume poñer ao frente daqui dunha asociación. Pois mire, resulta que estábamos facendo manualidades. Bueno, nosotros queríamos facer algo, ali unhas cuantas mulleres queríamos facer algo, pero nin tiñamos medios, nin... Entonces, non sei como se falou, a través dunha asociación, ao mellor dábanos algunha axuda para facer algo, e foi como empezamos. Hai que facela, pois a ver, hai que presentarse, entre unhas cuantas, fixamos unhas votacións e aí saleu. E que facían na asociación, que outros as facían, así dicir, fomos as primeiras en facer? Bueno, as primeiras non, porque cando se fundou a asociación de Vila Santar xa había asociacións, moitas asociacións por aí, xa non era... Pero bueno, fixemos o que dicimos, manualidades, viaxes, e a asociación de amas de casa era máis ben, a ver, cando había que protestar por algo que pasaba no ayuntamiento que non funcionaba ben, pois denuncialo e tratar de solucionalo. A usted entonces formar parte da asociación supoñíalle estar contenta, estar feliz? Sí, porque, a ver, a mí sempre me gustou estar donde puidera solucionar algo, donde puidera... estaba feliz. E agora está na asociación de aquí de Sobrada. Sí. E que lle aporta a usted vir aquí á asociación de Sobrada? Bueno, pois aportame, é algo que me fai feliz, que me gustou sempre, que vexo que están facendo moitísimo, e iso a min alegrame moito. Dixéronme que estaba no coro da asociación. Sí. Está no coro da asociación? Estou no coro da asociación. Porque para usted, que é cantar? Cantar. Sempre me gustou moito. Sempre, non canto ben, a ver, non canto ben. É máis, de familia venme de cantar ben, porque a familia de meu pai cantaban moi ben, moi ben. Pero eu non canto ben, pero gústame cantar. Si tuvera que darlle un consello agora a unha rapaza nova que queira quedarse a vivir nunha aldea, montar un negocio, montar unha granxa, quer dicir, unha rapaza que dice, bueno, pois eu quero quedar a vivir na aldea. Se lle tuvera que dar un consello, que lle aconsellaría? Que se quedara, que fixera os medios para quedarse. Todos os que puxera, todos os medios para quedarse. Si pensa así nas mulleres da súa xeneración, que antes o falábamos, a memoria dos homes está escrita en moitos sitios e queda aí para os que veñan detrás. Sí. Pero a memoria das mulleres da súa generación, o que pasaron, o que viviron, sí. Pois a verdade é que... É de verdade que non eran máis nin menos que os homes. Pero a muller estaba moito para atrás. A muller era, bueno, como... Claro, se usted pensara en que as mulleres da miña generación tiñanlle que reconocer o que? O traballo, o que lle tendríamos que reconocer e agradecer ás mulleres da súa generación? Ai, que foron o pilar, eran as que estaban a oscuras, pero eran os pilares da familia. Porque sin elas? Porque sin elas todo sería un desastre. Usted acordalle a época da guerra? Eu non, porque nacín na guerra. Eu nacín cando a guerra empezou no 36, eu nacín no 37. Vale. Pero acordo a posguerra. A posguerra que non foi nada... Foi moi dura, moi dura. Moi dura. Eu recordo a ración. A ración que mi madre... vivir da ración. Daquela era cando vivía ben a xente do rural, porque o cosechaba, polo menos tiña para consumilo. Pero os que tiñan, na miña casa había que comprar todo. O que tiña que comprar non tiña onde comprar, porque o que tiña para vender vendía con medo. Porque se pillaban o que iba a comprar co que comprou, quitabanlo, mas tiña que dicir onde o comprou e ibanlo quitar ao outro. Era toda unha miseria, aquilo era toda unha miseria.
E usted que eso, que desde moi nova traballou, tuvo negocio, despois estuvo na asociación, cando volveu a democracia e que as mulleres puderan volver a ter unha conta, volver a votar, dixo que isto é... Pareceume moi grande eso, é moi necesario, era moi necesario, porque a muller estaba moi, sobre todo no rural. Pasaron o mal. No rural, porque na ciudad tería que traballar como, pero era de outra maneira, pero no rural a ver, era moi esclavo. E cando se fixo a Asociación de Amas de Casa, a min consumíame. Temos que facer por cantar algo, temos que facer por traer quen nos enseña a cantar. E viñera unha rapaza para darnos clases de música e de pandeireta, e iso. Pero ele cantaba moi ben. E xa cantábamos uns cuantos ali. E despois ali, deron en decirnos, debíades de ter un fillo dese señor, dicía, debíades de cantar a sobrado, e viñemos. Pero fixeron unha canción, compuxeron unha canción para cantar os 4. Sí, me acordo que era unha canción das Malvelas, que ao final non hai festa como ela, cantan Malvelas, e ele compuxo, dicía, agora canta Rogelio, Milagros, Pili e Carmela, porque éramos os 4 que a cantábamos. Conteme así unha cousa divertida que lle acorde, dicir, ai, que ben o pasamos, ou mira que trastada fixemos con tal cousa. Conteme... Curar na empresa, sí. Que o pobre era así, a ver, non podo decir que fora malo, pero era algo das súas ideas. Unha vez tuve un pleito con un veciño de outra parroquia, que levaba 2 parroquias, e tirou do panteón. E inventaronlle un cantar que dicía: na parroquia de Vilariño ocorreu un caso extraño. Empezouse por un pleito que houve por un castaño. O cura da parroquia doulle o dereito ao tío Miguel, e o cura da parroquia... Ai, dixen mal xa. Non pasa de grupos. O cura da parroquia quixose chamar a él, e o abogado da Arzúa doulle o dereito ao tío Miguel. E o cura, co seu capricho e ca súa religión, colleu unha marrolombo e tiroulle o panteón. Saleu a tía María con toda a súa verdad, tirounos a nosa casa, que era a da eternidade. San Roque e San Antonio, axudadnos a vivir, os animales da parroquia, non nos quixo bendicir. Nosa Señora da Barca, mala dos desamparados, hasta ten o defecto de non casar os enamorados. Un cura. Che mando unha chave para abriren, eu non teño máis que darche, nin ti máis que me pediren. Vinde a nosa festa, non hai outra como ela. Agora canta Rogelio, Milagros, Pili e Carmela. Agora xa foi na deixar asir a túa cabeza, dache que sentir, dache que pensar. Agora de feita non vale chorar. Muy ben.